Gustaría que contaros ahora unha pequena historia que, bueno, realmente moitas das cancións que escoitamos son situacións cotidianas que lle pasan a calquera persoa. Esta canción conta a historia dunha situación que lle pasou a unha rapaza que cando collía un libro poñase os campos de estudio, o que lle pasaba a esa rapaza era que non podía pasar a seguinte página porque a mente se le iba a outros lugares. Sempre estaba nesa mesma página. E sabes que número é? Non sabes. É no número 10. Aí va. No paso de ahí.